nos sentimos moi encantados de que estedes todos hoxe aquí. E, bueno, aparte desto hai que sumarlle o esforzo económico, que non son máis nin menos que 2.400 euros que se reparten en premios. Xa para comenzar, rapidamente, vamos a falar dos institutos participantes, e a idea é que a medida de que vayamos falar deles, dous rapaces veñan aquí, en 10 segundos, 15 segundos definan a súa obra, pero ten que ser unha cousa moi breve e moi precisa. E comenzamos co Instituto Maximino Romero de Lema de Vallo. O traballo é xogos coa fala, e veñen a falar Marcos García Senande e Oliver Fernández. Amigo, rapidamente que se veñan acercando. Nós, no noso traballo, queremos representar e dar unha homenaxe á lingua, sobre todo aos xogos tradicionais que xogaban cando éramos pequenos.